Ahora xa sí. Non sei se vai a abrir. Bueno, esperamos hasta que a hora de... Falta 4 minutos. Sí, no, antes non pode vir hoxe, desculpas. Todo o mundo que fale está acertado. O que pasa é que está sendo grabado, se vos aviso. Por iso non falamos. Eu por eso non quero decir que cousa, porque diz que está grabado. Hai que manter as formas. É un chascarrillo, pero pode que cada contexto. Non fai falta, agora que a inteligencia artificial xa che fan calquera cousa. Estaba escutando ahora unha conversación de especialistas de inteligencia artificial e parecía que era a panacea que podía resolver as cousas e non sei se non será o problema do hijo. O problema do hijo. Muitísimo cuidado. Cada vez que le preguntaba a Fabián, en tu educación, hola, chato, ¿cómo estás? Ahora antes se secuestran a casa, ¿no? Ahora secuestran os algoritmos e dicen, o pagas tanto ou está catando. Sin ir a casa tua. Antes de yo Van a ganar, se vos gustar os homens. Saben che vida todo. Sí, tío, es un pasado. Non sei, iso para regular eso... Corridades de directo. Vale, gustar un pouco a política, regular eso, a parte legislativa, que é a parte política. Porque o especialista, o que fai todo eso, que o ingeniero, eso vai de ser o que te conta, porque non vai non ter outra patente. Si usas con fines maliciosos. Sí, non che vai de ser o que fai. Sí, somos así. Vale, empezamos,
número 2, a aprobación se procede do pós-2016. Pois sabemos que o pós-2016 ten dúas partes, a parte, sabemos, de acompañamento económico, e que ten a parte do pós-complementario. Se chama o diseño de, dada a cantidade que puxar, todo hai que dicilo, a Diputación este ano é unha cantidade histórica para Carnota, en canto a pós, son unha cantidade de 500.000 euros, creo que total, 501.088,23, unha cantidade histórica no pós da Diputación, non no Concello de Carnota, senón nos 93 concellos da provincia, a todos por unha fórmula que hai de dispersión, número de parroquias, número de habitantes, que nos toca a cada un dos 93, era para Carnota, que estamos falando de nós, é un acto económico histórico, onde se dou esta cantidade de imposto. Ten dúas partes, como sempre, iso sí, ten unha parte que se chama o pós para obra e servicio, ten a parte que se chama para gasto corrente, e que ten a parte do que se chama pós complementario, que é a achega de obras e servicios, pero sin acompañamento económico. Que, no caso de hoxe, pues, podemos falar que imos a levar con a achega económica unha obra que estaba no pós complementario do ano 25, que era a sustitución do césped do campo de fútbol de Cadeván, de Lomas. En canto a esta obra, pues, bueno, decir que desta forma, bueno, pechamos o círculo dos investimentos que eran feitos no campo de fútbol municipal, de Lomas, desde que este goberno está traballando, está gobernando, e sumado aos vestuarios novos, sumado a galería, que é unha zona de abrigo que faz unha función moi importante, brindándose como é entre nós, para as escolas de fútbol, sumado á iluminación eficiente, á iluminación as luminarias, se pode xogar de noite, pode xogar, é máis eficiente, que cumpre todos os requisitos para a práctica do deporte. Agora, o que faltaba no círculo, por eso chamamos así, faltaba o cambio do terreno de xogo, do césped, do que chama o césped artificial, o terreno de xogo, que vai para 20 anos, o que agora mesmo existe. Ten unha vida de 10, normalmente. Isto técnicamente non se ven para 10 anos, pero depende moito de como se use, se usa moito, se usa menos, o desgaste, porque ao cabo son filamentos sintéticos, é o que máis influye o desgaste, o andar por riba deles. Entón, o feito este vale a sustitución do césped do campo artificial no campo de Lombás, máis dos banquillos non levaría máis, porque a mobiliaria que hai as porterías, esos son todas tan ben, están en perfecto estado, non faría falta máis. Vamos ver se a ingeniería que fixo o proxecto, como agora cando se saca o vello, estea, se supón, se miramos o proxecto do que se fixo anterior, se supón que está ben, pero bueno, sempre pode haber unha sorpresa de que cando arrancas o tapete vello podes ter algún problema, pero bueno, eso xa está contemplado no propio proxecto, non? De arranchar se iso ocurrir. Os desagües xa ten, iso ten un valor de 234.000 euros con 166,79. E logo están as achegas a gastos correntes, porque viñeron en dúas partidas, na partida esa sobraron 9.000 e pico euros, e na outra partida son a achega de gastos correntes son 157.000,
6. É o de sempre, vamos a repetir o de sempre. Isto é parte da economía que lle foi falta para o Concello para os gastos do lixo. Pasamos de para 20.000 a 51.000 euros, para gastos de luz, de enerxía, de recursos humanos, bueno, en general, non? Son para os que justificamos os gastos correntes. Logo, no que fixe na introdución, o que se chama o complementario son proxectos que, de alguma forma, pois, igual que o que acabo de falar, que é o cambio do texto de Lomax, que estuvo no complementario do ano pasado, son proxectos que están xa pagos só lle falta o acompañamento económico. Fixemos dúas actuacións. Actuacións na rede de saneamento do Pindo, que ven a ser ali da Solaina por detrás, no lugar hacia a Morada Mamó, por la parte de atrás, a calle toda de atrás. Son actuacións na rede de saneamento, tubo de saneamento, pavimentación, porque ten moitas deficiencias, hai cousas que non están claras que vayan a rede de saneamento. Se sospeita, mas a veces no verán que cando máis se nota a olores e tal, se sospeita que non todos os vertidos van a onde teñen que ir. E temos unha actuación prevista para aí de 92.796,56. E depois temos unha mellora de abastecemento na rúa da Carrasqueira, que vai dende Locañas, por marxen esquerda, dirección Liga, hasta donde chamaría eu a ponte dali de Vilar de Carnota, antes de chegar a Dipichín, para que nos entendamos, onde está agora vivindo unha familia marroquí que levan aquí xa de nós há 5 anos. E sería o cambio das oceiras e máis a aposta da rede de abastecemento, porque curiosamente, por a parte de arriba, non hai posibilidade de conexión con Espina de Filo, co concesionario que temos no Concello. Entón, no verán, a traída da agua de veciñal pasa mal, porque entre vivenda turística e tal, pasa mal. Se é o verán moi seco, eu xa levo dos verás, xente que me dá na oficina dicir que, coño, na parte de arriba andan moi pillados de agua no verán. A parte que tamén xa porque a acera, ese que estamos falando que discurre desde Cañas hasta aí, o estado tamén é bastante deteriorado. En sí, isto é o que é o pós-26. Pós-26, que se todo vai como ano pasado, que tamén foi un ano excepcional desde que estamos en política, desde que estamos gobernando, mas antes xa tamén, os outros 8 anos onde estuvo gobernando o BNG, por exemplo, que houve 3 pós. Houve houve o pós-2, se chama, e houve o ano pasado, especialmente, o 25, un pós-3. O sea que eu creo que estas dúas obras de complementario poden perfectamente estar garantidas en que van a ir este ano, e eu auguro que algunha máis. E xa temos pedido proxectos tamén. Mais ou menos é o que se trata o conto do orden de día. Alguna pregunta? Bueno, nós máis do mismo, entendemos? Sí, que non... Máis do mismo porque é un plan de obras e servicios, e deixar a mitad para gasto corriente xa nos percibe excesivo. Sigue sendo a mesma dinámica de sempre, estes postos. E despois, bueno, nós nunca vamos a votar en contra de ninguna obra que propoñamos, pero bueno, se vos nunca tivestes en conta as propostas que o BNG tuvo. Con todo vamos a votar a favor, ¿no? Pero, bueno, hai prioridades, o sea, máis que deixar tanto para gasto corriente, hai obras aquí moi importantes que con moita falta. Claro, hai obras xa, pero eu queria explicar a usted que cando usted gobernaba o lixo valía 19.000 euros ao mes. Sabe canto vale hoxe? 51.000 ao mes.
humanos, hai que levantar o dinheiro. O gasto corrente xa era outros postos. Sí, E non había este incremento de lixo. Sí, pero xa pasamos de 36.000 euros a 51 agora. Pagábamos, o sea, cando chegamos, había 19.000 euros ao mes. Ao ano, sí, ao ano, pero bueno, iso non é cousa que podes ti, chamamos a un compañero da comunidade, pregúntase, se foi así. Un tema que eu xa dixen sempre, eu non me afa a dicirlo. Para nós é unha bola de neve, para nós de Carnota, o tema do lixo foi, para nós hoxe, imagínate, que podamos manexar noso lixo, podamos, por exemplo, mancomunarnos con Umbría, a ecoplanta temos en C agora, a desahogamos, porque ao final agora só temos desahogamos, sabes? A nos obra venían uns 4 patacóns, por lixo. 4 patacóns por referencia ao que estamos pagando, 600.000 euros, os saltaríamos por 300.000 como muito, van acumulado con Umbría, por exemplo. Pero bueno, estamos no lío que estamos, 20 anos aí nun tema que hai 20 anos parecías, sí, vendía moito, vendía ben, pero que realmente, ao final, levou aos concellos unha bola de neve de gasto, non por culpa dos concellos, senón por unha concesionaria abusiva que bueno, foron pois a tribunales, entendido que tiña que haber un axuste de tarifas que a comunidade perdiu ante a concesionaria, ante a multinacional, a fomento de contratos. Perdiu un paquete de 23 millones de euros. É o que é, pero bueno, é o grano, digamos, que temos aquí nesta casa. Que hai que afrontar, non podes prescindir. Sí, a mí me encanta. A ver, a cada goberno me encantaría que os 250.000, se non tendo problemas de activos e pasivos, é poñer unha obra, non? Lógicamente. Pero se non facemos é por responsabilidade. Podemos facer é tirar de crédito, como fan alguns concellos, ter unha deuda tal, pois claro, sí. Pero bueno, o noso goberno pensa que iso que non se debe facer. Hai que ser responsables. Algo máis? Sí. Vamos, eu estou como Belén, no que acaba de dicir, non? Porque antes de conciliar vai votar a favor da proposta de acordo. Como eu teño dito en anteriores plenos, o gasto público ten que ser racionalizado nese sentido, neste descenso. O post do 2026 ten un importe, como vostede di, de 501.823 euros, que vai para gasto corrente o 50% do post. Vai para o investimento no cesto, no campo de Lombans, o 47%. Agotase todo o post, tanto no gasto corrente como en esa obra. Como eu tamén teño dito xa en anteriores plenos, o gasto corrente é moi discrecional, pode ir para moitos lados, e ten que estar justificado. Eu sei que é difícil gobernar, como o diría vostede, non teño dúda, pero eu boto de menos que na proposta de resolución se motive ese gasto. Está motivado, a educación necesita motivación, Tiene que estar motivado, pero xa, administrativamente é motivado o gasto. xa. O Concello de Carnota necesita, non é solamente en moitas parroquias, quero decir, o gasto público, ante todo, é prioridade no investimento. E o criterio para meter aí en Lombás 134.166,79 no cambio do céspede, non digo que sea, non é unha obra agora urxente nin necesaria para meter esas cartas aí. Entendo eu, Por iso eu, ao equipo de goberno, lle pediría de que, antes de tomar unha decisión, pois pense moito onde se mete o carto público. Entendo eu nese senso. Porque, claro, aí se agota o pós. O plan complementario xa non se pode facer. De momento. Son prioridades. Decir, o criterio que se nos dá na memoria descriptiva do proxecto para Lombans é o impacto da pelota que non roda ben. Non digo que teña unha vida útil no cesto, como se vive na memoria, de 10 anos.
Eu non o dudo. É que pero o resto da infraestructura do campo está ben. Acaba de dicir vostede. Está ben. Somos 4 impresión. Entón, iso había que valorarlo bastante ben. Entendo eu. Porque o gasto público, ante todo, é prioridade. Onde se van meter os cartos. E hai parroquias que non hai un saneamento, como non últimos, non hai un saneamento. Vostede sabe de que iso que non vende políticamente. Claro, se vamos a vender políticamente, Ahora mismo, perdón que me interrumpa, ahora mismo acaba de salir de concurso o proxecto para o saneamento de Dalí. Pero os seus compañeiros, os que vostede representa, chegamos ali, levamos 5 anos sin Dalí. E agora dixeron, non, facer de nós un proxecto, porque así a mensaxe que nós non temos capacidade, non temos xente, sabe? E dixen, ese é o problema, facer un proxecto, vale, proxecto de 60.000 euros. Unha nominativa que tuvamos que pedir á Diputación. Vale? Entón, a ver, a min, eu xa sei que vostede ten un color político así un pouco descafeinado, pero vou dicir unha cousa. Aquí o problema do saneamento... O problema do saneamento non é o problema do Concello, é o problema da Diputación, que agora vamos topar, que agora xa temos unha empresa xudicataria do proxecto. Vai facer o proxecto, e nos imos ir con proxecto á Polícia de Galicia. E vai nos dizer, non, nós subvencionamos solamente un 33%. Os colegas que vostede defende, a nos dicir... Eu estou defendendo, vamos a que estamos no pleno, estamos tomando temas falando en serio, estou falando en serio. O saneamento pedariño. Esa asistencia que facer vostede que... É que estamos facendo, levamos 4 anos facendo. E darnos agua, tal. Agora facemos nós o proxecto. O Concello fai o proxecto do saneamento. Cando non lle corresponde. Comprende vostede o que estou dicindo? Sí, eu comprendo. Pero vostede vai a por todo o son e falle un proxecto e vai falle a obra. Pero claro, son da mesma cosa. Bueno, pero aquí, se vamos se non vamos ter un político, a Diputación tamén, os metros cartos, a Diputación ten unha... É que non vamos a discutir. Eu permito. A Diputación ten a mesma norma para os 93 concellos. A Diputación da Coruña gasta máis cartos en obras e servicios E a Xunta que a Xunta en toda Galicia. Pero non vamos a discutir iso, nós estamos discutindo as obras que vai facer. Pero temos de eu. Quero dizer, usted me saca un tema que non ten... É un tema político, pero é un tema que... Quero dizer, eu estaba tratando de justificar e dixen que iba a votar a favor. Cando estou quitando os argumentos das obras que se van a facer, que me parece excesivo as cantidades que se están dando aí. A pesar de todo, eu vou votar a favor disto. Pero estou razonando unha resposta. É un debate. O tema de Galiño, pois habrá que facelo. Non digo que non. Habrá que tocar, non daba que tocar. E gestionar, non daba que gestionar. Entendo eu. A este concello non lle corresponde eso. Neste momento. Non lle corresponde. Estaría ben que quedara con nós a Voz de Galicia. Claro, o debate non é eso. O debate estamos falando con boas formas todo isto, non? Claro, boas formas ante todo. E a institución, eu estaba quitando uns argumentos que eu penso que son correctos para decir, bueno, pues eu estou dicindo que gobernar é moi difícil. É moi difícil. Eu comprendo, pero cando se toma unha decisión hai que valorar antes. É necesario. É nada máis. É moito máis que dicir. Vale, gracias. Votos a favor? Está votando Unanimidade. Pasamos a parte de control. Dar conta das resolucións do alcalde desde a última sesión ordinaria. Rogos e preguntas. Algo que decir? Ben, pois, moitas gracias. Levantes a sesión.